seguramente ya después también convenceu-me a Nuno de que estamos todos completamente equivocados y además que somos francamente pues muy indignos de estar. No merecemos el ser de todo el mundo. Porque a obra de Dios é a obra de Dios, entonces é a verdade revelada. E quem está en posición de verdade revelada, pois estará sempre 500 anos despois en contra da libre interpretación das Sagradas Escrituras. Estamos en Trento, nas súas secuelas. Entón, o que pasa simplemente? Que é un problema de apostolado e, por circunstancias extrañas, desembocou unha situación complicada, pero non querida. O señor Núñez, da mesma maneira, cando estudante de Dereito, tentaba catequizar a un dos principais dirigentes dos recén fundados comités abertos de faculdade, nacionalistas, juveniles, para que entrase no Opus Dei, hasta que o rapaz se cantou pelo timbre, non te enteras de quen son, as coitas o que decimos, como podes crelo. Pois, anos despois, cando o segundo de bordo de Romaina conseguía de sanidade de Xeita, tentou facer o mesmo, en plan misionero, con capo das mafias, do fume das fariñas, chamado Marcial Dorado. E en ambos os dous casos, diz que para servir a Deus, a súa obra, e o seu partido de Alianza Popular e BP. Simplemente porque ele era malo, a famosa obra de ética protestante e o espírito do capitalismo de Marcial Dorado. Quere que sigamos por aí? Convertimos isto en unha farsa. Vostede, señor Núñez, hoxe demostrou que a súa soberbia non ten, que a súa capacidade de desprezo a todo o que non sexa o que a usted interese, tampouco ten límites. Vostede acaba de facer con moitos de vostedes, non sei se a mantenta ou simplemente por vas al axo, aplaudindo cousas que me darían a conza, que a algún compañero que algún compañero meu aplaudise. Bueno, pois acaban de facer un exercicio de unha contribución fabulosa ao definitivo descrédito da Xunta, do Presidente e desta Cámara de Deputados. Ao seu descrédito. E, polo tanto, a indignación da xente do común e a que cada vez haxa máis xente que diga non nos representan. E que entón que sexa a cidadanía que teña que tomar a renda na situación directamente xerxera, democracia directa, que evidentemente facemos sair de aquí por vías democráticas, para democrática exercicio do poder polo povo, non é só e exclusivamente votar. Bueno, un criminal non o é porque non fose condeado ou porque fose condeado. Un criminal é porque comete crimes e inda que diquen impuestos. Non te asirase vostede as cousas. Claro, claro, comete crimes. Comete crimes. E a persona con que ele se relacionou. E non falo se existe intención, se as relacións chegaron a contubernos a buscar cartos, a pedir cartos para este futuro, para o PP ou para Romai Becaría, que era o señor dos cartos, do loco, claro, o señor Naseiro, despois o señor Crespo, non me fagan entrar nese que é un culebrón e que me dá noxo, por eso non falei de eso. Señora, para que chama a orde, pois cae. Non me fagan falar. Non llevo a decir a xente que é o que me importa a ciudadanía, non llevo a decir o que xa sabe da maneira que vostedes por moito que me intentan, non me van a enganar máis. E cando estaba ocurrindo, a min o que me preocupa é que este é un recital de que cando nos pensamos que a ética debe ser o fundamento da política, a vostedes a ética importa e son nabo sempre que haxe o objetivo político. O fin justifica os medios, faltan medios. Igual que pasaba o xin, que non tiene que ser o seu ancestro, ustedes farían lo que piense falta para manterse o poder. Y eso que a violación dos países que está en el mismo país. Que non é unha maioría de que dixen que iso é.
que se disten todas, decían las sentinas. Y acabaron con los que la cobren, el domingo, etc. ¡Que se disten todos! Empezó un periodo nuevo, con perfecto. Pero una persona que parecía que no se podía esperar nada de él, fallecido, Néstor Kirchner, por ejemplo, porque resulta que tenía un coraje. Incluso coraje para hacer algo que aquí, ustedes no solo fácil, sino contrario. Ponían en marcha a perda de impunidad por los delitos. Dos, las dictaduras militares son las sentencias cuando ustedes están obstruyendo que ni siquiera se pueda recuperar la memoria histórica de las víctimas de los partidos de interés. Esa es una cosa. Esa es una cosa. Esa es una cosa. Esa es una cosa. Declaración para la dimisión de Alberto Núñez Feixóo. Es una declaración asignada por ciudadanos, sobre todo ciudadanos, la comarca de Onsa, de Cambados, etc., que lo instalan contra como ustedes estaban en punto.